e de talaxonimia e de toponimia quería falar hoxe brevemente. Entender os galegos o mesmo o que falan castelán, non? Polo menos para que cando o meu galego calante me diga que me quieres, eu non responda te quiero mucho. Pero será verdad que hai xente en Galicia que non pode falar español en libertad? Si, a sociedade galega se empeña en optar só por unha desas linguas, como está facendo. O que ten que saber é que as linguas só sobreviven se se usan, se se empregan. Convén falar e nunca ver di algo para non ser ti. O que tal hai na música galega? Con este título me convidan hoxe aquí como DJ Lara Tigre. Unha lingua é unha porta a un universo mental concreto. Como eu te amo. Antes do verbo. Se o latín é unha lingua culta e o galego está máis pegado ao latín, se eu falo galego, son máis culto que se falo en castelán. Se disfruta do meu como se fora teu, ai, tá, queres máis? Tírame da lingua. Se entendes que digo, como nos comijo, come má lingua. Se non ves como é, se non queres meterse valiente, corta da lingua. Orgulloso do que cuspo pola boca, tírame da lingua. Días.